O Concello de Boiro asinou contrato para dotar de abastecemento de auga varios núcleos da parroquia de Bealo. A actuación, que contempla un orzamento inicial de 414.000 euros, mellorou o suministro de auga potable a máis de 700 habitantes. O alcalde de Boiro, Juan José Dieste, asinou onte mesmo o contrato para acometer a segunda fase da dotación de abastecemento de auga potable a Bealo e que levará a auga aos núcleos de Loimar, Beluso, Bealo Aldea Grande, Lasoso, San Ramón e Vico de Mar, dando servizo a máis de 700 habitantes. Porque ayer, precisamente, firmamos un contrato moi importante para Boiro, un contrato moi importante para a parroquia de San Pedro de Bealo, que é por primeira vez unha obra histórica donde se leva a máis de 700 habitantes da parroquia de Bealo, prácticamente o 90%, pois a agua de suministro de agua potable municipal. É unha das parroquias que estaba sen abastecemento de agua municipal e ven a solventar un problema que leva padecendo a parroquia de Bealo en distintos núcleos con estes 2 anos de seca por falta de agua no verán. A primeira fase desta gran actuación xa está concluída. Consistiu na realización da liña principal de trasvase de auga dende o depósito de Vilariño ata Ponte de Brea e de aí ata Beluso. En total están acometidos 3 km de rede de suministro. Con esta actuación evitarase a escasez de auga en momentos de sequía, adiantándose así os problemas de seca que se deron estes 2 anos e que previsiblemente se poidan repetir co cambio climático. Nesta segunda fase realizaránse 5 km de tuberías. A inversión inicial da actuación ascende a 414.000 euros con cargo remanente de tesourería. Se fixo esa primeira fase e agora vamos facer outra segunda fase. Unha fase son casi 3 km a primeira fase e outra van a ser casi 5 km de líneas. Nestes 5 km de líneas se van a facer as derivacións aos distintos lugares e os lugares que se van a ver beneficiados destas derivacións son os lugares de Loimar, onde van a ir prácticamente 900 metros de mangueira, Beluso, tamén cerca de outros 900 metros, casi 920, Bealo, Aldea Grande, que é cerca de 1.400 metros lineales de mangueira que temos que derivar ali, Laxoso e San Ramón, 2 lugares entre Laxoso e San Ramón son casi 1.300 metros de mangueira, e Vico de Mar, que sería a primeira, que son 330 metros lineais. Nestas 2 legislaturas, o Goberno de Boiro acometeu 23,5 km de obra hidráulica, pondo a disposición da veciñanza o suministro de auga potable con todas as garantías. Para elo foi preciso, ademais de acometer obra nova, a sustitución de 12 km de tubería de Uralita, que contaba con máis de 4 décadas de antigüidade. O Concello de Boiro, nestas 2 legislaturas, se fixeron aproximadamente 23,5 km de obras hidráulicas de abastecemento de agua. Temos unha obra importante que foi hacia Cabo de Cruz, en distintos lugares de Cabo de Cruz, a línea principal que vai de Boiro a Cabo de Cruz, unha parte toda íntegra e outra parcial, en Manda ao Río, Petón, Pombais, Preguisa, Cariño e Mangas, e outros lugares que me quedan que son prácticamente 7 kilómetros. En Lampón 3, no casco de Buelva hemos levantado 3,5 kilómetros, en Abanqueiro, en Bealo, en moitísimos sitios, pois, bueno, 23,5 kilómetros, que é unha obra ao largo dunha legislatura importante. Por lo tanto, o que fixemos en estes anos é levar agua nova, con mangueiras que cumplen ca normativa de agua de trasvase alimentario, suprimir casi 12 kilómetros de agua de Uralita, que pasaban polo casco urbano de Boiro, tanto na avenida de Compostela, Francisco del Río Romero, Estatuto de Galicia. Vamos a suprimir agora tamén derechos humanos, Severo Ochoa, todo a 2 lados que se fixo tamén en Escarabote. Coa execución desta actuación, o Partido Popular de Boiro dará cumprimento a unha promesa electoral feita en 2015. O alcalde explicou que a boa xestión realizada permitiu un aforro co que acometer estas actuacións.